Benvidos a Todo Mal, o único podcast que se ducha para gravar. Cabeceira. Todo mal, vaime a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quéronme matar. Todo mal. Que tal, Marcos? Todo ben? Todo fantástico. Todo fantástico. Queres contar un chiste Todo ou fantástico. algo? No, para Así adelante. pa alante con todo. Con todo, eu como un camión pola P9. Pois alegro-me que non queres contar chistes. Así pues ter un programa tranquilo. Mira, no programa de hoxe vamos facer unha cousa moi guai, que é que esta semana pedimos que a xente nos mandara as súas consultas, os seus problemas da vida que quere que lles solucionemos nós. É curiosísimo, Mm? porque Yeah. por un lado ten sentido porque non hai ninguén na vida con máis problemas que nós. Por outro lado, non conseguimos cruzar os semáforos solos, imagínate solucionar problemas. Pero bueno, Pero sí. antes de nada, apeteceme comentar un par de noticias de Galicia Venga. que foron moi comentables, deixémoslo aí. Cousas que só pasan en Galicia. Dúas patrullas da Garda Civil, unha da local, e case 3 horas para sacar un can dun coche. O sea, podesme explicar como foi? Isto é unha historia maravillosa. Porque todo empeza da forma máis bonita que pode empezar. Unha nai vai buscar ao rapaz que está de borrachera. Que é onde hai que buscar ao rapaz. E ojo, que o iba a buscar ás 6 da mañán. Esa madre moderna, A que madre. di, vente ás 6 da mañán e así durmo. Porque iso é unha cosa que facían os nosos pais, que era vente ás 3. E jodíanse eles. Porque eran eles os que se tenían que levantar ás 3 para virnos buscar. Vente Claro. ás 8. No. Eu tiña un amigo que lle dicía, papá, eu quero volver antes. No, ti volves ás 8. Claro, agora que me Eu vou quero... levantar para tomar o café, Claro. vouche buscar. É lo, Vouche é que buscar e listo. é do género tonto. Claro, ás 3 da mañán corta o sono dunha forma brutal. Claro, estás te jodendo a ti mesmo. Miña nai pasaba moi ben todo xeito índome buscar a Chantecler porque disfrutaba moito do espectáculo de ver a xente que non sabía andar en tacóns andando con tacóns borrachos, sabes? Entón era moi divertido para ela, sabes? Era como estar nun circo igual. Despois dicía, despois pejaban, non sei que, sabes? Pasaba estupendamente. Estaba perdido que túa nai fixo parquineo na Chantecler. Sí. Que a mellor pasaba na Chantecler era unha señora nun coche. Mira, ti, bueno, sí, nun coche, sí, bueno, o caso foi que unha señora iba a buscar o seu rapaz ou o que fora, que estaba de salir. Entonces, abriu a porta do coche para meterse no coche, porque podía abrir a ventanilla, pero era máis jodido. E ao abrir a porta, meteuselle un can e puxose on dos pedales. E decía a noticia, un can que non era dela, obviamente, un can que había pola rúa. E decía a noticia, eso complicáballe a condución. Claro, que se che mete un can no asiento de atrás, ti tiras, ti vas tempo. Mentras o can non moleste. Entón, un can meteuse no coche e a muller E a non foi señora capaz non era capaz de sacalo. e Entonces, chamou que? a dúas patrullas da Guardia Civil e a unha da Policía Local. Che, eu entendo que ela chamou a emergencias. Porque claro, Dixo a ela, quen... cero drama, cero drama. No, pero claro, non sabes a quen Hostia. acudir. Oh, joder, quero dicir, se che mete un can no coche a dormir, que tampouco é un can rabioso, e chamas a emergencias, sabes, non sei, se che entran na casa cun cuchillo a roubarche, a quen chamas? A Galloso. A un superhéroe máis para arriba da Guardia Civil, quen hai? Quen hai Hostia, máis pero para arriba? máis para arriba da Guardia Civil, Protección Civil. E despois o veterinario. A autoridade máxima. Joder, ela chamou a emergencias porque ela non sabe, é un can, a quen chamo? Hai unha policía canina. Sí, a patrulla canina. Tiña que haber chamado a Chase. Vale, foi un Claro. error da señora, non chamar a Chase. Ela chama a emergencias e emergencias deriva. Porque entonces ela dixo, bueno, pues terá unha unidade de cans, Claro, sabes? a E aí, emergencias deriva a súa ao máis competente, non? Policía local. claro. Entonces veo a policía local. E No, entonces a señora, dixeron, quen está sin facer nada? Os locales, veña, mándose. venga, para adelante. Ela, según veo a policía local, dixo, vou chamar a Guardia Civil porque este non nada.
O caso é que estudaban aí as 3 patrullas. 3 patrullas, recordemos, 3 patrullas son 6 personas. Pois parece que 3 patrullas, bueno, 6 personas. Entonces, dixeron yo ao can. Primeiro foi o negociador. Dixolle, farías o favor de salir que a señora ten que ir buscar ao rapaz. E o can dixolle, que non me ver ao rapaz. Que culpa teño? Eu aquí estou moi cantillo. Despois o negociador díxolle, mira que che damos unha de whiskas. Bueno, veña, frisques, va. E o can ainda así non dou a patita a torcer. É que, ahora non quero comer, ahora quero dormir. Claro. E agora, isto, 100% real. Intentaron sacar ao can. Que, a ver, non o deberon intentar moi fuerte. Porque eu vin a foto do can e o can tiña a pinta de adorable que non podía pegar. Buenísimo. Buenísimo. Tiña unha cara de mansiño, hostia, increíble. Sí. Entón, a policía local e a Guardia Civil, aquí non vou quitar culpas porque non sei quen foi, decidiron empezar a emprender tácticas de tortura para que o can salira. E a primeira que foi, e esta é 100% real, puxeronlle a radio a todo volumen. Hostia. Que pasa? Que nese momento non estaba sonando Bustamante, entonces non foi tortura, foi o can ainda se veu arriba, en plan, bueno, pues, non se pode estar máis agustico. Claro, joder. Se me puñedes música cantiño e tumbao, hostia, mellor que en brazos. Ainda normal que lle puxeron a radio e non decidiron eles cantar a capela unha canción de Isabel Pantoja. Aí sí que marchaba o can. Pero un da Guardia Civil e outro da Policía Local, sabes, cantar, eu que sei, canción Por de el amor de esa... Como era este de Who are the dogs out? Who? Who let the dogs out? Sabes, É verdad, sabes de que trata esa canción? De que? Cando supen quedé alucinado. Eu pensei que era unha persona who let the dogs out, que han deixou salir os cans. Pensei que era a gente que quedaba a porta aberta e salían os cans. Pois parece ser, a canción vai de... Flipa, Espera, que creo que me imagino. Que? Podo dicir, joder, de quen deixou salir os cans, quen deixou salir a todos os chavales empalmados buscando sexo salvaje por aí a unha discoteca. Casi. Ei! Pero non, é como os dogs, é o que lle chamarías aquí en España un orco. Entón é unha canción a cando hai moita xente fea nunha discoteca. Ainda me gusta máis. En plan, quen deixou salir os orcos, quen deixou salir os cans. Xa me gustaba cantar de cans, agora ainda me gusta máis porque é de insultar á xente. A miña nova canción favorita. Sí. Bueno, pues entonces a Guardia Civil e a Policía Local dixeron... Sí, porque hasta aquí todo normal. Hasta aquí unha noticia que non tiene nada de raro. Entonces dixeron eles, que é o que podemos facer para sacar un can? Cal é o enemigo mortal do can? Un gato. O gato. Entonces decidironse a poñerlle no móvil vídeos de gatos a ver se o can así se enfadaba e marchaba. Que en plan, queres que o can arranque por aí abaixo? Joder, ponlle o que sei, ponlle la Isla de las Tentaciones e el se asuste a marcha. O sea, a técnica infalible da policía foi poñerlle a radio e poñerlle vídeos de gatos. Que? Non funcionou. Non funcionou polo que fora e ás 3 horas o can dixo, mira, estades facendo ridículo. Claro, isto foron 3 horas, eran as, que hora? As 8 da mañá? As 6. As 6, 7, 8, ás 9 da mañá chegou o chaval da festa ao final. Con toda a tontería. Chegaría andando, no. Ou segeu na discoteca, en plan, outra miña nai, hoxe que generosa está, que non me chama, sabes, ali bailando who let the dogs out, who, sabes, hostia. Que forte. Increíble noticia. O sea, claro, que é moi difícil meterlle comedia esta noticia, porque xa de por sí... Es que la tiene toda. O sea, imagínate ese Guardia Civil de rodillas, con un vídeo dun gato metido así entre os pedales dun coche. Porque o de probar... Claro, o de probar a coller o can e sacarlo do coche. Boteche a boca, que? Joder, ese can che botaba. Ou coller un... Eu que sei, eu creo que se colles un calcetín ou un calzoncillo da Guardia Civil vai detrás pensando que é unha salchicha ou algo así, sabes? Mellor que poñerlle a radio, por favor. Poñerlle a radio a todo volumen. Sabes, é que eso non pasa, que sei, eso nin pode desalojar unha misa. É imposible, o sea, non funciona con nada. Pero bueno, é cousas que solo pasan en Galicia. Digo eu,
Eso que había un can dentro do coche e querían sacar e non foron capaces. Que farían si dentro quixeran desalojar a Kiko Rivera? Que lle pasa a Kiko Rivera se o queres desalojar? Máis ou menos o mismo, poñerlle música e vídeos de gatitos. Para Bueno, desalojar aquí con Rivera é fácil. Tiraslle unha pala e botar a correr para outro lado. de traballar, no! Non pode ser. Vale, outra noticia impactante destes días. Di, un señor de Castro espetóuselle na casa un camión e di o señor: pensei que eran os becerros que batían contra os comedeiros. De que tamaño son os becerros deste señor? O sea, un camión espétase contra a parte da tua casa e ti diste, pensei que eran os becerros, porque, sabes? E mola moito a foto porque está o señor na foto da noticia en plan, sabes, facendo un ok que pero cun camión espetado que está Pois unha casa. o tipo, mira, aparte está, mira que camión hai. sabes, E super guai. nin parei de dormir, un camión. Estaba máis preocupado se foran os becerros contra o comedero que co camión. Claro, que tamén se dixo, que fame deben de pasar eses becerros, porque se fai o ruido que fai un camión a espetarse, por favor, onde está esa prona que vai mirar eso? O tipo batelle un camión contra a casa, contra o muro da casa, e ni siquiera desperta. Pode ser a única persona en Galicia capaz de dormir co combo dominicano tocando ao lado. Pois posiblemente, Vale, outra noticia que foi moi polémica estes días, que é que a intelixencia artificial preguntáronlle como son as mulleres das diferentes comunidades de España e todas son guapísimas, unhas bellezas increíbles, e de repente a de Galicia é a única que é unha señora de 150 anos, posiblemente, e bueno, cunha roupa un pouco máis de jubilada. Entón, que opinamos sobre isto? Porque xa nos la mandaron por redes para que comentemos. Bien. A miña opinión é moi clara, moi concisa, que prefiero que me represente unha muller de 150 anos que polo menos sabes que vas chegar longe. E ademais, esa señora seguramente lle preguntas como chegaste aos 150 anos e che diga bebendo todos os días un chupito de licor café. Entón eu non quero máis nesta vida. Que quero ser eu rubia de ollos azules e perfecta? Non, eu quero chegar aos 150 anos podendo desayunar con aguardiente. Entón, a min a inteligencia artificial sí me representa. Sí. Pa min. Que, ademais, dicía a noticia, é bella e fea. Que ten de fea esa señora? Mais bella, por perfecto. Oye, Pues perfecto. Temos as expectativas altas. Vamos a ser bellas. Pois, hombre, De guai. puta madre. Guai. Aquí está guai ser bello, porque a outra opción É peor. Non é bonita. Outro día, puta mierda. Entonces, eu estou a tope. Sí. Estou a tope. O sea, pareceme a inteligencia, que tamén estamos ahora que a inteligencia artificial, hai como mala inteligencia artificial. A ver se o aplicamos un pouco todos e temos todos máis inteligencia. Porque artificiales xa somos. Entón, hai que aplicar un pouco o conto. Ademais, a inteligencia artificial simplemente é unha representación do que ti dis e do que ti pides. Que dis que por aí a xente, cando fala de Galicia, fala de que son vellos, todo o mundo. No, de que un su normal puxo. Dibuja unha vella. Esta é Galicia. Non é que a inteligencia artificial é la de por sí. Diste que é todo máis simple e detrás das polémicas sempre hai un subnormal. Sí. Vale, acepto. E normalmente suele ser Risto Mejide. Que lle vigilen as cookies a Risto Mejide. A ver se estuvo en chat GPT ou como se chama. Vale, pois imos xa co consultorio, vale? Porque quero dicir unha cosa da inteligencia artificial. Que eu falo a veces que a inteligencia artificial con un chat GPT creo que é. Contéstame en portugués. E eu di gallego, por favor, e dime ai, sí, perdoa, e volve outra vez ao portugués. Así que, por favor, si podedes falar con un chat GPT en gallego para ver se así se vai espabilando. Por que estás na túa casa falando que a inteligencia artificial, que eu che digo, vale que che guste... Vale, xa está vagado. Podes falar tamén con personas. É que estou vendo que ahora que non nos está vendo nadie, estou vendo que vai ser o típico friki que te vas querer casar coa inteligencia artificial.
Sabes, como estas que se casan con robots y movidas así. Si lle pides para casar a inteligencia artificial, dice, solo soy un sistema de lenguaje algorítmico y no puedo decir... y no tengo la capacidad. A mí, si me acusas de friki, acúsame de friki pajillero. Sempre. Porque non Pero quero sí, levar a culpa da cosa dunha culpa e non da outra. E non falo co chat na miña casa. Fago en horas de traballo, cando me están pagando, e así. É que dixeron no traballo. eso sí que o aprobo, eso sí que o aprobo. Claro, é que dixeron no traballo. O traballo que faz ti pode facelo a inteligencia artificial. E fun ali e dixenlle, inteligencia artificial, contame un chiste. E contoume un chiste. Hostia, que malísimo. E foi como, bueno, esto... Sí, son malo, pero aínda non tan malo. Claro, joder. É que sabes que pasa? Que creo que a inteligencia artificial detrás dela está esteso, meténdolle chistes, sabes? Entón é moi difícil moi difícil que sepa facer eso aínda. Seguro que está esteso, está o malo de Cruz e Raya, o malo dos Tonechos, que non sei cal é, calquera dos dous. Bueno, imos con consultorio xa. Venga. Veña. Consultorio. Temos que poñer un nombre a esta sección. Hai que dar unha volta. A sección consultorio, consultas. Sección arreglamos a vida, así, sin ser tampouco humildes, Sin pretensións, me sin gusta. pretensións. Arreglamos a vida. Enseñando a vivir. Que As me- consultas, fixeche un test de alcoholemia a xente antes de consultar. Obviamente non, senón non chegaría ninguna. Obviamente non, porque xa a primeira é como, mira, ademais puxámonos en Instagram, problemas da vida que queres que che solucionemos, home, eu xa contaba que iban vir cousas con comedia, ou que lle pudéramos quitar comedia, pero claro, tamén hai xente que che mandaba cousas un pouco máis serias. A primeira que nos chega é, non sei se vir andando da festa ou vir no taxi, aínda faltan 2 semanas. Prioridades. Prioridades que ti dinche, mira, vouche solucionar, dime unha cousa onde queres que che solucione a vida. E o tipo di, si veño da festa andando ou no taxi, é o único que quero que me soluciones. Entón eu vexo perfecto. Ahora, parece unha pregunta banal, pero aquí hai moito que rascar, Aquí hai moito que rascar. E vouche dicir unha cousa, este chaval e os seus colegas sí que son unha banda organizada e non Al-Qaeda, porque con 2 semanas de antelación, 2 semanas de antelación estar planificando si vir andando no taxi, eso non Están nunca. pensando en como volver, xa teñen solucionado como ir e que beber. Eso xa... Eso sí, eso xa teñen... Eso clarísimo, que é como, o sea, está claro que non podemos traer ningún de noso coche. Partindo desa base, é como, pois, organización, eso é o único que se pide para unha festa e para as orgías, organización. Entón, ti que lle de dirías? festas. Para empezar, faltan 2 semanas. Che, Primeiro error que hai aí, un error de libro, un error gravísimo. Faltan 2 semanas. Que pasa este fin de semana? Non vas ir por aí a emborrachar, non? home, a ver, se vai ser unha festa gorda, o normal que No. pagas un tempo de descanso, si, home. O Real Madrid ten descansos antes dos partidos. No. Como non? Un día No. O que tens que fazer é estar en forma, non te pode pillar de parado. Isto é como cando vas ás bodas. Non podes non comer o día antes, tens que comer o día antes para que o estómago hinche e o segundo día comes como un cabrón. Para emborracharse moito, se ti tes unha festa en 15 días, tens que ir a facendo ao fígado. E o sábado ese anterior tens que meterlle boa metralla. Senón despois o corpo está en frío, pon, e o terceiro cubata, pájara. Así que, primeiro eso. Vale. A semana antes hai que salir. E se podemos salir 2 días, mellor. Hasta onde nos cheguen os cartos. Non pensar no fígado. O fígado regenérase. Eso tendió claro. Si non, onde está? Cantos anos levaría Melendi sin fígado? Si, o fígado non... Eso, lo primeiro. Despois, a duda entre volver en taxi e volver andando. Por que hai que volver? Hai unha festa, estás na festa. Vives na festa, como xa está, que volver? Cando sales pa festa, un bico na frente a túa mamá, quérote moito, mamá, e hasta que nos veamos. Salimos de festa pensando en volver, é que é un error de libro, de verdad. Ti te crees que Ernesto de Hanover salía en plan, bueno, a volta non hai vuelta, non hai mañana, vamos con todo, joder. Ti te crees que Valbuena do combo dominicano está pensando na siguiente fecha? No, está pensando, oxe, si puedo explotar aquí, exploto.
Entón, o noso consello é vivir no camión da orquesta, basicamente. Básica, hostia, sí. Mira, aí o tes. Métete no camión da orquesta e ahora eres parte deles. Bueno, pois solucionado, por mí está solucionado. Así empezou Lito, Enganchouse un día ao camión da Panorama, non o deron baixado e Que agora... Lito estaba un día nunha festa e dixo, hostia, non quedan taxis, que fago? Pois, aquí me quedo no camión. Non deron botado e agora é todo del. Pois vale, por mí xa estaría esta consulta solucionada. Outra. Unha persoa que di falar con Jesucristo. Así, a secas, que quere falar con Jesucristo, para min, en principio, é fácil. Adaptas un can, chamaslle Jesucristo, falas con él, e para mí xa está solucionado. Falar con Jesucristo, listo. Porque a outra opción é que este fulano queira falar con el Hijo de Dios. Entón, aí xa nos metemos en follón. Xa é un papeleo de moito carallo. Porque é super difícil falar con Isi. No, pero ti imagínate, joder, é difícil falar ca Deputación da Coruña, imagínate co Fillo de Dios. O sea, a Deputación da Coruña nunca están. E Dios é omnipresente. Eso sí. Pero é máis fácil, Claro, a mí fai moita gracia a xente que quere falar con Jesucristo ou que quere falar con Dios porque é como, pero ti te crees que está pendiente das túas mierdas? Ti te crees que está Jesucristo pendiente? Porque que queres dicirte a Jesucristo? É que tens de que está pendiente Jesucristo. Do caso Negreira. No, pero de que Jano Real Madrid tampouco. Terá que estar pendiente da xente, joder. O que ten para fazer Jesucristo? Non ten que ir traballar, No, pero joder, pero moita xente quere falar con el para dicirlle ai, que non chova para a boda de miña prima. Home, sí que está pendiente de que non chova para a boda de tua prima ou de que o teu fillo aprobe matemáticas. Pois eu creo que non. En principio creo que non. É que fai o chaval sin matemáticas. Bueno, pois haberá outras cosillas que están aí máis pendientes no mundo. Me parece... Eu prefiero que estea pendiente Jesucristo de que non chova o día da festa e non que ande resolucionando pois a guerra de Ucrania, que iso ao final pois non lle importa nada. Se o fulano quere falar con Jesucristo, que vai á festa co outro. Verás como acabas falando con Jesucristo, Buda, Alá e todo o que te pongas por delante. Pois listo. Outra cosa, solucionado. Outra consulta. Está, cuidado, di, como disimular cando a túa profesión é de pijos e ti eres como un jabalí? Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. No. Eu aquí vexome moi representado. Que é unha profesión de pijos. Pois, por exemplo, que fagas publicidade. A xente que se dedica á publicidade é así como moi hipster, moi tal, un poquito pija. Eu tipo chego ali e di, me cago en Dios, me cago en la virgen. Pensei que era ao mellor probador de zapato náutico. Se queres ese rollo. Por experiencia, que o mellor non é que te adaptes ti a eles, senón que se adapten eles a ti. Sabes? Entón que... Porque os pijos son un pouco como os estranxeiros. Ti cando ven un estranxeiro, unha persona de fora, aquí a Galicia, que é o primeiro que faz? Falarlle fuerte. Non. Sí. Falarlle fuerte é ensinarlle a insultar. Pois aos pijos hai que facerlle un pouco o mismo. E lle metendo palabras que lle fajan gracia e despois acaban nos dicindo, sabes? E entón, despois acabas convertindo nun jabapijo. Japijo, un pijabalí, bueno, pois eso. Un pijorín. Un pijorín. Entón, acabas tendo un pijorín porque acabas facendo que ese pijo se convirta nun jabalí como a ti. Non che gusta a miña estrategia? Hostia, gústame, pero é compleja, Levo 28 anos facéndoa. Adaptando a xente a min. Pois se me teño que adaptar eu a xente, macho. Agora, ten mérito ser un jabalí e estar nunha profesión de pijos, Claro, é que é como se nun partido de fútbol de veteranos do Recesende de repente empeza a xogar aí o mozo de Tamara Falcó. Home, pois é raro. Entón, ti como faz para tratar con esa persona? Cousa que une, beber Cuba Libres. Claro, que vou che dicir, o mozo de Tamara Falcó é un fulano que se infla Cuba Libres e que anda entrando a todo o que se mueve. Eu que xoguei no Recesende, es que eso no máis. Cambiará a roupa, pero o resto... Claro. Pasa a tope. Queres dar un consello? O tipo, o seu problema é que traballa nunha empresa e son todos pijos. E ele é un... Ele é un basto, un bruto, un animal. O sea, vale, bien. Cal é o problema? É que... De feito,
Eu creo que hasta está ben, porque sí, Claro. quero che dir, tamén, cando eres moi bruto, hai un punto donde a xente xa non che di nada por medo que te soltas un me cago en Dios. A xente di, este vai me soltar un me cago en Dios, entón xa non lle digo nada. Entón, evitas moitos conflitos precisamente porque pasan de falar contigo. O meu consello, non lle toques a nada. Eu vou ir máis alá. Suba a apuesta. Un día aparece cun becerro na oficina. Porque sí. Outro día obliga a todos a bañarse en purín. Invita, un día levas unha empanada gigante, que todos teñen que comer empanada. De zorzo. De zorza, unha empanada. O día que hai reunión cos jefes, e tens que falar cara a cara. E imagínate que tes un compañeiro, ao mellor que, sabes, que un madrileño, que nunca comeu empanada, e darlle un día empanada de zorza. Explota. Ou destes que levan cunches. Hostia, quedan todos sin dentes. Porque vasca todo. Espérame. Si ti eres un jabalí e vives nun sitio de pijos ou traballas nun sitio de pijos, hai que dar para diante sempre. Sí. Ao máximo. Ti ves que un jabalí vexe un campo de millo e frene. Non, dalle para diante ginda con todo. Pois isto mesmo. Igualito. Ti para diante. Foza, todo o que podes. Todo o que podes. Por exemplo, vende o ordenador e compra unha máquina tragaperras. Todo locuras máximas. A ver, hasta que... E recorda, se che din algo, ti bota o xoga a carta de, claro, como son distintos. Como non fago o mesmo que vos. Que racistas sodes. Que especistas sodes. Como non un jabalí, xa non. Un jabalí. Ese é o meu consello. Vale, pois perfecto. Eso é que lle entres ás mozas dos outros. Porque se son pijos e ti eres moi distinto, probablemente lle chames a atención. E ao mellor rascas algo. Era que só sei por curiosidade. Claro, e como será a follar con un jabalí? Bomba! Vale, outro tema solucionado. Outra mensaxe. Di, eu só penso co que me escarallo da risa con vos como será tomar unha cerveza con Carla. Que dame que é esta persoa. O sea, que como somos moi simpáticos, di el, como será tomar unha cerveza con Carla? Pois xa cho dixo eu, a puta mierda. Porque eu son moi pesada. No, a ver, para empezar, está feo que colles mensajes que manda túa nai. Segundo, non sei como será tomar unha cerveza con Carla, o que si sei é que tendes que levar cartos. Porque cando te despistes, vais no coche xa. Sí, é que eu vou tomar unha caña, contamos uns chistes, contamos uns hits aí de chistes, todo o que queirades, jiji, jaja. Eu con can non tomo cañas, é só algún tipo de personas, que son esa xente, que xa falamos máis veces aquí, que cando pagan eles toman unha caña, cando pagas ti toman Cuba Libres. Eu con esa xente non tomo nada. Ahora, como vai tomar cañas comigo? Pois estupendo, maravilloso, e se invitas, vou mañán, desde mañán hasta o ano que ven. Solo unha cousa, de como é tomar unha caña con Carla, ide, joder, de lo pasar moi ben e tal, eso sí, non seades escrupulosos ca xente que se baba, porque tedes un problema. Xo normal, este fulano. Veña, outra cousa. Diga aquí, outra mensaxe, outra consulta. Dame pereza todo. Dame pereza hasta existir. Algún consello para iso? Sí soy. Sí soy. Claro, é que dame pereza todo. Hostia, pois a min tamén algún consello. En principio, seguir así intentando molestar aos demais e que se den conta de que che dá pereza. O meu consello é que todo o mundo se dé conta da pereza que che está dando. Quero dicir, que ti alguén che está contando algo que che dá pereza que non che importa, pois que ti fagas un... Por exemplo, así, discreto. Sí que far, sí. Que alguén che vai contar a súa vida que non che interesa, que fagas este rollo de ollos para arriba, porque che dá pereza. Ou que simplemente alguén che ven dicir joder, que non sei que, non che importa porque che dá pereza, pois colles, das media volta e marchas sin dicir nada. Entón, son os meus consellos. Vamos a ver. Eu entendo que che dé pereza todo. Menos comer. Eso sí. E vou che dicir, a persona que dá pereza todo, que te acaba sin facer. Pero vale, sí, menos comer, eso non pode dar pereza nunca. Claro, aí temos un problema. Aí temos un problema. Que che dá pereza comer,
entonces vente por aquí e temos Vente que por dar aquí e levamos a un sitio onde se coma ben e que che volva a devolver as ganas, ao mellor non de vivir, pero sí de comer. de comer. O sea, non me pode dicir, dame pereza todo, no. No, todo non. Dame pereza a xente. Sí. Sempre, Dame sempre. pereza a facer cousas. Por Por supuesto. Ojalá supuesto. estar deitado. Vivir deitado. Ramón San Pedro, referente. Ahora, non me podes dicir que che dá pereza comer. No, eso aí estamos de acordo. Hasta Kiko Rivera está gordo. Un fulano que non lle gusta facer nada, pero comer... Claro, que ti che poñan unha tarta de zanahoria diante e digas, ui, que pereza. Aí hai que mirar. Aí hai que mirar. Ahora, que me dijas, dame pereza ir ao gimnasio. Normal. No, vete, joder. Ahora, Dame pereza ir traballar. Non te jode, no. un sanduichito de pan sin corteza con nocilla. Eso non te pode dar pereza. Eso non te pode dar pereza nunca. É que entalo un pouquiño na sanguichara. Claro, eso non pode dar pereza nunca na vida. Pode dar pereza facelo. Pero, para iso, temos persoas ao noso alrededor que, con moito cariño, podemos esclavizar para que non o fajan. Ti te crees que tu santa madre ten por que aguantar isto? Non dixen miña nai. Pois están os amigos, as pareixas tamén. Ai, cariño, que estou moi cansado. Dai, me facer aí un sanguichito. Esas cousas. Pero se non te levantaste en todo o día, é que estar na cama cansa moito. Estar na cama cansa que flipas. Dormir cansa moito. Canto máis, este rollo que se di, canto máis durmo, máis sono teño. Que distía, a ver, sí, pero tampouco é excusa para non facer nada depois o resto do puto día. Os que non dormistes nunca 16 horas non sabedes o cansado que é levantarse depois de 16 horas e digo, estou rebentísimo. A ver se me entra o sono outra vez. Entón, consellos, comer para que non che de pereza. Claro, eso é. Comer cousas deliciosas. Despois, unha cousa, pódenche dar pereza cousas, pero gustarche. Por exemplo, pódenche dar pereza botar un polvo, pero te lo pasas moi bien. Entonces, a caña da pereza, non, bueno, sí, pero non, xa, pero non é pereza, é, bueno. É pereza completamente. Hai xente que non lle gusta estar a machaquear. Non lle gusta pasar o traballo, o sea, de moverse, pero sí disfrutalo, non falamos. Claro, joder. Pero unha vez que xa, eu creo que unha vez que xa che dá pereza poñerte, xa non disfrutas. Pode ser? Non sei, Non sei, para iso teria que follar. É que te metes nos xardíns, que non podes opinar. Para que te metes? Eu como... É que, vamos a ver, é que falabas antes de Kiko Rivera, é como se Kiko Rivera se pode falar, ai, non, porque la dieta de non sei que, en plan, que sabes, Kiko, que sabes ti de dietas? Vamos a ver, eu sou como un tipo que xogou ante o Barça Madrid e non o veu. Pero tanto de falando deso, e é como, eu tamén quero... Benzema moi mal, Digo, non viches o partido. Ya, pero que eu quero entrar, tamén quero xogar, joder. Pois eso, que nada, que te olvides. Por esta consulta está resolta tamén. Que non che vos pode dar pereza todo. Ai, que non te pode ter pereza de comer. De comer, non. No, nunca jamás. E despois, outra cousa vou dicir, que todo o que estea dentro dos pecados capitales está ben. Por exemplo, non matarás. No, esos son os mandamientos, joder. Sí, é verdade. Eu digo os pecados capitales, a pereza, a lujuria, a gula, todo eso, que non nos engañen, eso está ben todo. Cales son os outros? É que están ben todos, a gula. No, hostia, está perfecta. No quererás... Esos son mandamientos, joder. No. Esos son os mandamientos. Ai, Dios, como estamos en religión. Esos son os mandamientos. O sea, o de querer a la mujer el prójimo é un pecado capital. Que non, joder, os pecados capitales son gula. Además son palabras únicas, non teñen adverbios. Busca o que queres en internet, que estás sin gafas, non vas velo. Pero esos son os mandamientos. 7 pecados capitales. La soberbia. Aí está ben. A soberbia sempre está ben, porque senón mexen por ti e din que chove. A soberbia está ben. La ira. Está perfecta, porque hai que frenar os pés á xente. Ten que ver iso que ira. Que, hostia, pois o tipo que dicía que estar sempre rodeado de pijos, de vez en cuando mete un me cago en Dios con ira e os pijos xa non comen. Está ben. La ira, la lujuria. A lujuria está perfecta. A lujuria é o que nos move, é o que che fai ir a Chantecler de discotequeo e perrear. A lujuria é o que fixo o rico Amancio Ortega. Tamén. Para quejarte as cartas en roupas máis que para foder. Exacto. Entonces está perfecto. Cales son os outros?
A pereza, Eso é o noso Dios. A pereza é o noso Dios. Rezamos todos os días. gracias á pereza foron todos os inventos. Porque ti, pa que inventas a lavadora? Porque che dá pereza ir ao río a lavar. Pa que Efectivamente. inventas o coche? Porque che dá pereza ir a andar ao sitio. Pa que inventas o Satisfyer? Porque che dá pereza aguantar o teu home. Por a pereza funciona a humanidade. Por iso este chaval que di, dame pereza todo, utilízalo para o teu provecho. Dame pereza traballar. Pues busca unha forma de roubar os cartos ao jefe e non ter que volver. A avaricia. A avaricia, outra vez o mesmo exemplo. Se tes ganas de ter cartos, acabas tendo un yate e un avión privado como a Mancito. Claro, a Se avaricia non non tes avaricia, que fas? Que fas? Claro. Pois estar como a ti feito un asco. O señor Cortizo tía avaricia. E mira que animalada como lle foi. Pois, de todo, Que ten. ten naves ali, buah. Ten naves hasta espaciales. Ten naves aí para de todo. Non hai quen limpie toda esa nave. No. Mira que contrataron rumbas, non hai quen aspire todo eso. A inteligencia artificial pode limpiar iso. La envidia. A envidia. A ver a cosa máis bonita que ter A ver a envidia. cosa máis bonita. Porque eso, ti sin a envidia, como tomas un café de 2 horas cun amigo? Non, Como? nada. Como? Nada, Non, nada. porque séntaste e quita a envidia. De que falas? Porque non podes falar nin de fútbol. Porque cando falas... Non, claro, é que hasta nin siquiera, porque hasta che jode que este fin de semana non vas facer nada, vai facer bo tempo. Sí. Entón, sin a envidia non existen as relacións Sí. sociales. Teño que traballar o sábado e fai sol. Eso é envidia. E cal é a última? O É o fútbol fútbol. fútbol moi ben, Porque ti non da ti dache igual que gane o Madrid. Que sei que perdo o Barça. Exacto. Claro, ti dache igual que gane o Celta. Que sei que perdo o Deportivo. É o que che jode é que tes envidia do bo xogador que é o que meteu goles. De que non eres un Cristiano Ronaldo. É o único xogador que sei de fútbol. Sí, Correcto. pero... Era o único xogador que sabes, eso de que é de fútbol. Tamén che digo unha cousa, para mí Cristiano Ronaldo non é un xogador de fútbol, para mí Cristiano Ronaldo é o home de Georgina. Ojo. Machismo al revés. Recordemos, Cristiano Ronaldo é o home de Georgina, Sempre. Piqué é o ex de Shakira e Ibai é a nova moza de Piqué. E por último, la gula. A gula é que a gula é o que nos saca da casa o fin de semana. Porque a onde imos os galegos se non é para ir comer? Imos a Fortaleza, a que? A comer. Ou vas a Portugal ali, aquí, a ver as calles que están sin barrer. No, vas a comer. Vou ir ao Carballiño, a que? A comer o pulpo. Por qué? Porque tes gula e estás sentado nunha mesa ca familia, comendo, e xa estás falando de onde ides ir comer ao día seguinte ou para a semana. Entón, é o máis importante que hai no mundo, a gula. Vou dicir dúas cousas dos pitch que acabas de dar. Unha, o Carballiño. Recordemos como é a gula en Galicia. O sitio onde mellor se comen o pulpo no mundo é no interior. Sí, como tens que ser de gula, de goloso, hasta no interior. Exacto. E depois dixetes, é o que nos move a salir da casa. E incluso quedando na casa, chamamos a Justity para dentro e a comer. Así, a comer vais a comer. A gula é o que nos move a facer cousas. É a gasolina. Vou dicir unha cousa. Se a humanidade funciona, aparte do que dixen antes, que non sei que dixen cal era a avaricia, non sei cal, a gula é o que move todo. Move tudísimo. Move todísimo, porque ti, o campesino do medieval que estaba comendo puta mierda, o que o movía, hostia, probou un día a pataca frita e dixo, me cago en Dios, la sociedade de bienestar ten que ir porque eu quero comer cosas ricas. É a soberbia. A mía soberbia. É que Que é ser soberbio? Que é ser soberbio? Que é ser Por exemplo, eu son soberbio. Sí. Son soberbio, son un tipo soberbio. Non sabes o que significa, verdad? A soberbia é o que nos fai ir a máis. Sabes, que ti venche ora, por exemplo, venche máis Iglesias e diste, non, prefiero a Martiño Rivas. Estás indo para arriba. Estás indo para arriba, por qué? Por purita soberbia, porque con máis Iglesias estabas perfecta, reina, pero diste por soberbia, quedaste con Martiño Rivas e ao final, mira, tes un tipo igual de guapo, pero galego, que che pon a camiseta do Deportivo, ainda por riba, o sea, sempre mellor. Carla. Por qué? Por soberbia. Que? Carla. Que? Carla. Que? Carla. Que?
Veches máis iglesias, non dá tempo nin a abrir a boca. A ver, estou falando... Ti a máis iglesias só lles dis que non, así di podo marchar. Sí, pero quero dicir, porque ahora mismo, bueno, pero que non, que hai que ser soberbia e non me baixes da miña moto, vale? Isto. Non te baixo da moto igual que ti non te baixas de máis iglesias. Igualito. Pois a soberbia. Tipo dicindo, venme máis iglesias, e dígolle que non. Dígolle que Eso non. é soberbia. Eso é soberbia. Pensarte que eres capaz de dicirlle que non. Pois iso. Que seades como a mí. A soberbia é o que está... ten que ver moito ca gula. Por que? Porque eu creo que podo comer outra tarta. Porque te sobrevaloras, tes moita soberbia. Eu, entón, Non sei o que é a soberbia, aquí lo digo. Estou intentando, pero non. queres que te explique? Non, con ver como te funcionas ti, xa máis ou menos fácil. Pois que quero dicir con todo isto? Que vivimos engañados. Os 7 pecados capitales son o mellor que hai. Dadlle pa diante a todos. Listo. Mira, destes 7, a Mancio Ortega, o 7. Claro. Pero a ver, soberbia ao mellor non, que non conozco. Pero a gula. Dá a camisa, joder. Vale, imos que a seguinte consulta. Di, estou pasando a crisis dos 40. Algún consello? E digo eu. Podo dicir eu algo. Dale. Teño 28 anos. Pasei a crisis dos 10, a crisis dos 15, a crisis dos 18, a crisis dos 20, a crisis dos 25, teño 28 e xa tuve a crisis dos 30 por adiantado. Non me jodas que hai máis. A mí non me jodas que hai máis. No, tranquila. A partir dos 30 xa só tes crisis cada ano. Dios mío. Chiquera. Entón, A ver, algún mira, consello? vouche dicir unha cosa para que te quedes tranquila. Que as poucas ganiñas que tes ti de vivir, non creo que chegues a crisis dos 30 xa. Non vou notar diferencia, polo menos. No, vai ser como Outra vez. outra vez. Pois, a crisis dos 40, algún consello? Pois mira, hai xente, é o típico, non? Que chegas aos 40 anos e de repente queres comprar unha moto, ou te anotas ao gimnasio, ou de repente dache un parrús, levas cunha parella 25 anos e diste, vou non deixar e vou anotar a baile de salón. Pois eso son cousas que se facían ca crisis dos 40, pero xa hai que actualizarse un pouco, non? Eu creo que hai que facer cousas un poquinho máis modernas. Pois eu que sei, faite un Risto Mejide e faite un podcast. Máis competencia, non, por favor. Cousas que sean un pouco tamén baratas. Claro, claro, porque quero dicir, o que fai a xente con crisis dos 40 de forma... se tes cartos, compras unha moto. Pero se non tes un peso, volves a anotar a fútbol, aos partidos dos veteranos. Por exemplo. Ou compras unha bicicleta de 3.000 euros. Que non chega a ser unha moto, pero está aí. Ese é o teu consello. Non, estou dicindo o que fai a xente. Non sei cal... Vale. Eu estou dicindo a xente o que fai é iso, normalmente. Cal sería o teu consello, logo? Ir a terapia. Ir a terapia ou facerte un podcast onde contas as túas mierdas e xa non necesitas pagar un terapeuta porque xa o contas á peña e xa quedas todo tranqui. É o que me dedico eu. Sí, pero indo a terapia tamén. Pero eso xa é por outras moviditas. Este rollo que teño de querer matar xente e tal, sabes? Consello. Moi fácil. Tes a crisis dos 40. Por que tes a crisis dos 40? Porque te pensas, o sea, veste en plan, joder, fai nada que era un chavalito, sigo sendo un chavalito, teño inquietudes de chavalito e xa teño 40 anos. Xa vou tendo unha edad. Consello, que a mí non me falla. Vai todo o Hipercor, compra un pantalón de terjal, compra un jersey de lana, cómprate unha boina, aprende a facer cestos de bimbio, cómprate unha navalla, empeza a poñer patacas e leva unha vida de jubilado de 70 anos. Por qué? Porque así vas a decir, hostia, que ben estou para a edad que teño, con 74 anos. Vas a dicir, por non era tan mal como pensabas, isto está de puta madre. Porque despois tes a outra opción totalmente contraria, é que tamén se fai moito. Ir ao Hipercor, comprar
os cromos de la Liga, poñerte a xogar ao Fortnite, sabes? E facer todo cousas que van chavales de 20 anos. Entón, claro, aí por comparativa vas a sentir un pouco peor, pero vas a decir, joder, levo unha vida moi de chaval. Unha, eres gilipollas. Dúas. A ver, estás asumindo que é a túa vida que estás facendo eso, quero dicir, se non tienes nadie o sabe. No. Eso o único que... Ese é pan para hoy e hambre para mañana. Porque o que che vas a ver é chavalitos, puta mierda. Entonces, tío, o que tens que facer é estar cos da túa generación, cos de 74. E ir xogar ao dominó, e ir botar a partida cos vellos da aldea. Para sentirte máis novo. Eso é un pouco Claro. é un pouco que fago eu. Sempre teño, o sea, os amigos que teño sempre son a máis nova. Porque así sempre me sinto como, sabes, en plan, sempre me sinto super xoven, super guai. Quero che dicir, sempre ando con xente máis maior que a mí por ese motivo. Non teño amigos máis novos xoves que a min. A ver se vai ser por eso. Dios, outra cousa que teño que falar ca terapeuta. Traumitas. O meu consello é ese. Por mí... Que vayas ao centro de día a estar cos teus, os máis vellos que ti, que son os que che suben a moral. Para que se che suba a moral, claro. Claro, pero hostia. E aparte, a mellor entreche algunha anciana, que eso sempre está moi ben. Sempre che enseña algo. Como che morrea alguén sin dentes, non che morrea outra persoa. Vale. Consulta resolta. Outra. Que? Te, aquí unha persoa. Por que non atopo mozo nin para atrás? Son todos gelepollas. Unha rapaza que di que todos os tipos, bueno, non lle dá para atopar mozo. Entón, aquí, máis dun consello, o que fixemos foi unha cousa preciosa, que nos chegou esta mensaxe e despois chegaron as outras mensaxes de esta é unha rapaza que busca un mozo e chegaron os mozos que buscan unha rapaza. Entón, eu falei con esta rapaza para coñecela e facerlle aquí un Tinder entre ti máis eu. Eu sei todo o que ela quere, eu sei todo o que ela é. Ajá. E ti falaches con un rapaz que tamén quere topar parella e tes todos os datos. Entón, entre ti máis eu vamos a trasladar as súas inquietudes, o que buscan e o que queren e o que son, para ver se conseguimos que fajan match. Entón, eu sou a representante da rapaza e ti és o representante do rapaz. Vale? Solo un pero, Veña. Non collín a un fulano e vou intentalo xuntar con unha fulana. Eu collín cos datos que ti me deches, utilicei un algoritmo super complejo e busquei entre todas as opcións que tiñamos o candidato perfecto para esta rapaza. E lo vamos a demostrar aquí. Veña. Non é que collín e dixen este. No, eso non pasa. Esto non pasa. Na nosa sección que se chama a casamenteira. Porque Carla, supuestamente, ela di que ten un superpoder para xuntar a xente. Eu teño un superpoder, eu teño unha vista boísima para todo o mundo, menos para min. Sí. Sabes, eu dixo, buah, este fan unha parexa estupenda, efectivamente. Ora, eu dixo, buah, este tío comigo a tope, vai me funcionar, e non. Eu aquí son o Carlos Sobera, de Galicia. E de aí non me baixo. Só que non sabe levantar a ceja. Hostia, na verdad que non. Non sabe levantar ni as dúas xuntas, que é o peor. Vale. Vale, veña. E ti eres Carlos Sobera, eu son o camarero argentino. Sí, home, sí. Sí, boludo, que queres tomar? Queres tomar por el culo? Andate a ver. Venga, dale. Veña, entón, eu digo, cantos anos ten o teu rapaz? Non vamos dicir nombres, vai ser anónimo. Un número. O meu é Moncho. Vale, o teu é Moncho. Vale, eu non vou dicir. É anónimo. Eu digo Moncho porque me gusta a mí que sea Moncho, porque poñolle cara, sabes? Vale, a miña é Antonia. Entón, Antonia, ten 31 anos. Moncho ten 30, pero se ela non lle gustan máis pequenos, pode ter 32. Claro, é que o que di é que gustanlle os que son máis maiores que ela, pero tampouco demasiado, porque ela ten moi mala experiencia. A ver, Moncho ten 30, pero mentalmente ten prácticamente 15. O sea, que por eso non vai ter ningún tipo de problema se yo está un poquito maior. No, vou en serio, Moncho é unha persona é que non é un pouco maiores, é que ela ten moito éxito cos de 60. Hostia. Sí. Me desmonta que aquel bollo. No, a ver, ten moito éxito porque os de 60 fíjanse moito nela porque chegou a traballar ou traballou nalgúna ocasión nunha farmacia.
Entón, os vellos que iban ali a buscar o Ah, Sintrón aproveitaban para meterlle fichita. Entón ela bueno. di, gústanme maiores, pero claro, non tan maiores como os que me estaban entrando últimamente. O sea, que tampouco é Becky G. O sea, gustan maiores, pero... No, máis ben é por... O sea, é o que estaba acostumbrada, pero non lle No, gusta. pero Non te di- olvídate. Olvídate, Antonia, dos maiores. Moncho é o Vale, teu. 30 anos. 30 anos, é dicir, generacionalmente está desigual. Non Non, sei, unha vez nada. que pasas dos 30, entre os 30 e os 35 está, é unha amalgama de Non, é personas. verdade, porque agora mesmo os chavales con 30 están xogando aos Pokémon. E esta rapaza non quere que A ti ande que con... sabes se ela está ao Pokémon GO ela tamén. Porque ela di que lle gustan máis maiores, máis maduros que ela. Pero con Pokémon. E aparte Moncho non xoga a Pokémon, que está dicindo? Moncho non está por aí, Moncho está moi centrado, Moncho ten un... Que Vai ten? agora... A que se dedica Moncho? Moncho é panadeiro. Bueno, Haberá unha profesión máis centrada, máis de persona que home, está polo menos tens a que cumplir tope. un horario Efectivamente, levántase todos os días a 1:30 da noite. da noite. Sí, na madrugada, bueno. Non sei se... Claro, que eso se eres romántica e queres facer a cucharita de noite. Ahora tamén se eres independiente, ninguén che toca os huevos e che dá calor. E dormes como chisala dos putos collón. Dormes como mucha... A ver, eso pode ser un punto a favor ou en contra? Non No, sei. e ademais podes facer a cucharita de... Vamos a ver. A distancia. A cucharita ao final fala 5 minutos. É verdade. Faz os 5 minutos de tal, e depois cada un das a volta e dorme hasta en camas separadas e fai falta. Que acabemos con ese mito. A cucharita son 5 minutos. Entonces, para esos 5 minutos o panadeiro estache. Despois, mirádenos cada un para o seu lado, ti sigues dormindo, el vai para a ducha e arranca. E tes a cama para ti sola. Salir con panadeiro é un acierto. E agora mesmo vou buscar un mozo panadeiro. Porque, aparte, traicho venche con empanadas, venche con bolas, Oye, a ver se ao final vas quedar ti con Moncho. Aquí, Antonia, non te xogues moito, porque... Vale. Un requisito moi importante de Antonia é que quere que poña interés. Hostia. Este rollo de que... Moncho, no. Moncho desvívese polas relacións. Sí. A ver, é unha persona que se levanta a 1:30 para ir traballar. Ou sea, o que non fará para as cousas que lle gustan. Hombre, Antonia, aquí tes un Claro, é como dato. Non quere que queira solo follar. No, home, por favor. Se quixera solo follar Moncho, facíalle un burato á masa e pa'lante. É lo que quere alguén con quen compartir. Que lle dé feedback. Claro. Moncho está buscando alguén para compartir a vida. No, Vale. por eso ningún problema. Aparte, Moncho díxome que era moito de plan de sofá e manta, é dicir, que tanto pode facer o plan de sofá e manta como ir a animar un karaoke. Animar, un que non karaoke. cantar. No, mellor. É dicir, el vai ao karaoke e canta tamén, que todos se animan. No, eu creo que ele vai ao karaoke e di outra, pero non canta. Que, vou che dicir unha cousa, esa é a xente que me gusta a mí. Esa é a xente que me gusta a mí, porque che deixa ser protagonista e anímache, Sí. e alimentache o ego, que é o que queremos toda a situación. E non eses que van ao karaoke que saben cantar e cantan de puta madre e depois dis tipo, ahora non canto porque estaba Claro, exacto. No, entón, bueno, está me gustando mucho, para Antonia. Vale. Despois, que máis? É guapo. Moncho é unha persona guapísima. Porque tampouco quere que sea guapo, pero que non o teña creído. O sea, que sea como rollo, soy guapo, pero... Aí temos un problema con Moncho. Por que temos un problema? Pois a miña rapaza é guapa, pero aparte ten uns rasgos que... Sabes que hai veces que ves a... Rasgos. Pero que má viste, mate rasgos. No, que quero... Ten os dentes... No, non quero describila, pero como ten o pelo... O sea, que non é... A Moncho gustanlle con pelo. A forma que ten o pelo é peirado e tal, que mola moito, que é moi distinto, non é o habitual, sabes? Que moitas veces cando se pon algo de moda hai moita xente que, bueno, sigue esa moda e ao final hai moita xente que parece que van todos iguais. Ela ten moita personalidade. Antonia leva flequillo? No. Bueno. A Moncho dá igual, pero a mí non me gusta el flequillo. No, cada un que leva o que quere. Entón non pode ter moi creído, pero ten que ser guapo. Joder, por favor, pensas que eu che trajo aquí... Para empezar, todos os nosos chicoritas son guapísimos. Eso para empezar. Pero que Moncho dentro é que fun peneirei e isto é lo mejor de lo mejor. O sea, primeiro pasei a peneira gorda, despois pasei a peneira chica e despois pasei a peneira de Moncho, que só quería lo mejor de lo mejor de lo mejor. E aquí lo está. Como será que di el? Miña avoa di que son o xenro que toda sogra quere.
Bueno, pero eso dio súa avó, Hostia, claro. Home, claro, se non che di tua avó, iso quen che vai dicir? Ninguén, porque quen diría iso? Solo me Bueno, vale a de mí tua miña avó. abuela non mo diría, tamén che digo, sería como, miña abuela diría, non é que che aguante. Sí, é verdade, eso é un punto, sí, sí, O sí, que sí. é un punto importante. Primeiro porque fala con súa avó, falan deses temas, ves un tipo cariñoso, Vale, a ver, que máis, claro. el que quere dunha chavala. Que non sea alérgico ao gluten, porque é para... Entonces, a ver, podría non importarlle, pero... Bueno, se non que compra un pouco de pan sin gluten que tampouco pasa nada. Sí, el ten fariña sin gluten, eh? Así. Por aí non hai problema. Non vai perder un polvo por un pouco de gluten. Di que incluso se ducha, porque non quedalle fariña por aquí despois de traballar. Moncho quere Veña, a ver se cumple. que fale galego. Correcto, escribeu todo en perfecto galego e sen faltas de ortografía. Entonces non eras ti, pensei que eras ti. As verbenas que non falten. Bueno, eu penso que sí, sí. Eu que sei. No, sí, sabes por qué? Mira, vou dicir por que sí que lle gustan as verbenas. Porque fai fotos. E dedícase a facer fotos tamén en eventos. Entón, para facer fotos en eventos, tens que ser festeiro, non che vale. Porque hai veces que hai eventos que duran hasta as 5 da mañá. E neses eventos tan que lle poña o pan, porque Moncho... A ver se é mellor non hai morreos, pero hai cartos. que é mellor que os morreos, sí. A ver, que máis Aparte, quere Moncho? podíalle sacar fotos aos roscóns de reis. Ah, Ou é con ter un esto Instagram precioso. precioso, con fotos guais aí, da panadería. Jo, estou vendo un Bueno, match. do Obrador. Moncho, non lle chamas panadería, chámalle Obrador, que faz o mismo, Obrador. pero cobras 3 euros Podemos máis. chamar bakery. No, non é tonto. Moncho é unha persona correcta. Vale, que Chama máis? as cousas por su nombre. Churrasco de verdad e pizzas en piña. E si é, isto xa me caso. Se, bueno, eu voulle dar para diante. Non lle preguntes se lle foste a pizzas sin piña, pero pizzas sin piña... Home, a ver, sabes que ten? Que ver, estamos moi locos con eso, pero se a ti che gusta a pizza sin piña e a outra persona así, pídela con piña, quítalle os cachos da túa, posas da túa parexa e a outra da túa parexa come doble e ti sin piña. Sí, non hai ningún problema. E non hai ningún problema, todos contentos, ou que? Pois nada, eu creo que fan match. Eu creo que fan match estupendamente. Agora, eu necesitaría que me deras algúns datos de Antonia, porque eu o meu Moncho acabo de ver que é un partidazo. É que eu veía o meu Moncho que é cariñoso, que se leva Joder, ca súa pois avó, é un empresario que ten o seu panadeiro, negocio, ten ten dicir, negocio propio. home, vai por aí a facer fotos. Vai por aí a facer fotos. El ten unha Hostia, cantamañanas dedícase a que eso, no. fixo 2 bodas un sábado e ahora xa chamamos fotógrafa. No, Moncho no, no, non no. tapa tonterías, eh? Fai moi ben. Moncho pasou no moi mal no amor. Bueno, porque é o que din todos, non en first dates. Non le ha pasado moi mal en el amor. Edad, 18 años. No, mira, que eu por min vale. Eu por min dolle pa diante. Vale, entonces, o próximo día presentámoslo. Se queren, sí. Cando vexan o programa, eles saben... Claro. Claro, cando vexan o programa... Moncho sabe quen é Moncho. Quen é Moncho. Claro, Antonia sabe quen é Antonia. Entón, se ve que ti lle E ti sabes vendestes quen ben... eres? Eu non. Pero se ven que lles gusta a descripción que fixemos, pois xa os poñemos en contacto. E se hai unha boda que nos inviten, eso ante todo. Bueno, a ver, non que nos inviten na boda e que nos poñan en mesas separadas, por favor. Tranquila, ainda que nos poñan na mesma mesa, non che penso falar. Quitémonos as caretas, só falo contigo con cartos polo medio. Imos que a seguinte consulta. Vale. Esta é seria. Di, que preguntas me debo facer para volver co meu ex? Pregunta número 1. Estou tolo. Se a resposta é sí, volve con ele. Palante. Vamos a ver, joder. Un ex é un ex por un motivo. Non é que te levantes un día dicindo apetece meter un ex. No, porque eso só pasa si vas a la isla de las tentaciones. Eso só che pasa aí. Na vida normal e corriente, ti non te levantes un día dicindo ai, esta persona é perfecta, pero quero que sea o meu ex. E meterme en follóns. No, eso non pasa. Entón, que preguntas te debes de facer? Mais ben, para non volver co teu ex. Porque, quero dicir, porque, a ver, como podemos abordar isto? Non hai que abordar nada.
Se ves está aquí, ti vas palo. Punto, se acabou. Pero esta persona entendo que ten dudas, é di, Ten dudas, vale. ten dudas en si volver coa ex. Uh-huh. Ou ca ex, non sei. Entón, claro, eu o que aconsello é pensar sempre no peor. Quero Ten chico, arévalo. cal é o peor momento que vivistes con esa persona? Igual non, isto non é o que che fai un terapeuta pensar, pero isto ten que pensar. Que é o que peor que che fixo vivir esta persona? Un polvo malísimo. Pois fuera, outra cosa. Outra cosa. A ver, por aí vas mal, Yo mal. Porque claro, polvos malísimos vai seguir ter. Entonces, Pero joder, pero xa é unha cousa que, quero dicir, ti tes que preguntar. Os polvos bien? Se a resposta é sí, podemos encamiñar hacia un lado. Se a resposta é no, fuera. Non? sí, ata. Super básico. Que outras preguntas te podes facer? Cheiraban os pés. Si é que sí. Cousas importantes. Veña, cousas importantes. Cheiraban os pés? Pois mira, aí xa tes outra pregunta. Claro. Outra pregunta. Cheiraba yo lento? Cando morreabades? Outra cousa. Morreaba que te deixaba as babas hasta o cuello? Pois se todas esas preguntas a resposta é un sí, non volvas con el. Uh-huh. Si todas esas respuestas son no, tampouco volvas con él. Vamos a ver, isto, un ex é o seguinte. Ti saliches un día de fiesta e viches un chupachus apoiado na barra. E dixeches, ai, que chupachus máis guapo, cóllelo, e dalle unhas lambetadas. E dis, non me gusta o sabor, e tíralo ao chan. Non vas despois e o colles cheo de terra e o volves meter na boca. Porque a ver a que sabía, non che gustaba e tiráchelo no chan. Ou non, agora cheo de terra, non che vai a gustar, porque non che gustaba de antes. E menos che vai a gustar cheo de terra. E creo que esta é a miña metáfora e creo que con isto enténdese todo perfectamente. Perfecto, non lle vou tocar a nada. Listo, a outra cousa. Outra consulta. A xente puxose un pouco intensa agora ao final. Que di, recién separada, con 34 anos, nenos de 2 e 4 anos, que fago agora que a miña vida? Disfrutar, reina. Hostia, estás no mellor momento. Estar no mellor momento. Os nenos, 2 e 4 anos, prácticamente están criados, en nada da universidade. O sea, eso ahora xa, boa. Sí. Aparte, se estás separado, os cativos terán que estar unha época co pai e outra época contigo, unha época cunha familia, outra época ca outra. Esos son días de vacacións. Son días de vacacións. Son tiempos de biberón e bachata. Un día toca biberón, outro día toca bachata. É que non podes ter unha vida, sabes, é como, é moi loco. É mellor que un matrimonio. É moito mellor porque tes... Porque ti nun matrimonio sempre tes aos fillos. Pero ahora aquí tes os días que no. Normalmente os findes. É como un plan, hostia, de lunes a viernes que non teño nada que facer, teño aos fillos que me dan alegría. E sábado e domingo, la luna. É que, hostia, ¿dónde se firma eso, por favor? É máis con 34 anos. Que estás Que- jovial de todo, estás na forza do calor. Vamos dicir unha cousa. Estás na edad perfecta. Por que digo que é a edad perfecta? Porque ti ahora mismo, aí, nos 30, 35, 28, tal, é a edad perfecta porque podes te follar ao pai e ao fillo. Tes un abanico de posibilidades. Increíble. Espectacular. Entón, é o mellor momento da vosa vida. Disfrutade. Sí, podes ir para a casa con Julio Iglesias e volver con Enrique. É perfecto. É perfecto. Voulle dar un consello porque 2 e 4 ahora mesmo veo todo moi negro. Porque reclaman moita atención. Con 3 e 5 xa están todas as tardes en actividades. De verdad, pasa ahora, estás que pasar este ano ahora que é o ano difícil e despois é vivir tras vivir tras vivir. Van a inglés, a karate, a fubito, a piscina e non los ves en todo o día se non queres. De verdad que no, De verdad que no. Perfecto. Hai pais que están preguntando como se chama o rapaz. Última consulta, e con esta pechamos o programa que temos un montón e non podemos estar aquí todo o día. Consulta, canto se debe dar para a festa contando que xa vas fundir medio sueldo na cantina? Ai, tema moi escabroso. Canto se lle dá á comisión de festas? A ver, vamos a ser eu ahora aquí vou ser obxectiva, vale? O normal eu creo que vai entre os 90 e os 150 euros como moitísimo, non? Por casa. A non ser que seas un jeta, vais ir á festa todos os días e non poñes un peso. Eso non pode pasar.
No, eso non pode pasar. Entón, claro, é que isto claro, tanto tens que poñer. Pois mira, se queres que vai ao combo dominicano, hai que poñer 500 euros cada casa. Se vai vir o combo hai que poñer 500 euros e unha caixa de condóns. Porque se veñen sin nada. Hai deixes que poñer... Ten que a parroquia facerse cargo. Claro. Entón, eso é moi importante. Despois, hai que saber se vas comprar a camiseta. A camiseta que dale a comprar porque despois venche un día de ter que pintar a casa e non tens unha camiseta que poñer. Que máis? As rifas todas, porque tens que comprar sempre, porque se toca a lotería ao veciño e a ti non, iso é unha putada. Entón xa estamos axudando, pero claro, hai que deixar un par de cartos para a cantina, que os cubatas non están baratos aí. É increíble a capacidade que tes para confundir todas as veces que falamos rifas con lotería. Non sei como é capaz, digo. Todas as veces que falamos se confunde. A ver, punto número 1, é máis importante. Hai que pagar a cuota sempre. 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 Porque o único que nos queda en Galicia que nos une a todos é que está ben para todos, son as festas. O día que perdamos as verbenas, deixaremos de ser gallegos e seremos leoneses ou de Castello ou calquer porquería. Entonces, hai que pagar a cuota e hai que seguir facendo caña na casa. É o que nos diferencia dos animales. Isto é así. Despois, hai que pagar a cuota e isto é moi importante e quero que todos os nosos seguidores o fagan. Hai que pagar a cuota man en man, nada de andar metendo no banco, que veñan os da comisión a pedir, darlle unha man e según lle das os cartos con esta man, dirlle espero que veñan os coleguitas. Hai que pedir os coleguitas para todas as parroquias de Galicia. Recordemos, é o combo dominicano plus. Ben. É o combo dominicano, pero por porque che bota as mismas cancións literal, máis barato, con un dinerito. É máis ansia, é máis todo. É máis ansia. Porque todavía teñen eso de que traballan para comer. O como dominicano xa teñen de todo. Xa pagaron o piso, xa pagaron o coche, entonces sí, hai cadereo, pero de outra maneira. Os coleguitas tíranse decentes. Entonces, hai que pedir os coleguitas sempre. Despois, esta persona que está preguntando canto hai que poñer, esta persona que o que quere é escaquearse de pagar. No, é o que di é que, joder, se vai poñer 150 euros e despois vai joder 150 na cantina. No, esta persona que quere escaquearse. En todas as casas de Galicia sabemos canto se paga de cuota. E a cuota está estipulada. Entonces, por lei. Que escribe o Protección Civil no DOGA. Pola parte de atrás. Entonces, como está estipulado por lei, pola lei máis importante que hai, non me veñan marear a perder. Vas onde teu pai e dirlle papá ganda hai que poñer tanto, e pos tanto, e punto. E punto. E hai que poñer eso, e que son 150 euros, pois son 150 euros que hai que poñer. Por qué? Porque vale máis a pena traballar para a cuota que falen mal de ti na aldea. Eso que di moita xente, pero que eu non quero festa, me dá igual. Pois entón non me iban na aldea. Se non queres, isto é moi fácil. Non quero pagar a cuota, pois te vas. A ver, se o que tens é medo a gastar moitos cartos despois na cantina, o que tens que facer é, desde a comida, ir empatando xa o vermú, o viño, tal, non sei que, pola tarde cuba libres, tal, e xa chegas á noite a un nivel de borrachera que xa non podes gastar tantos cartos na cantina. Si podes. Bueno, pero por chega un punto que hai un límite. Non hai límite humano, porque o límite humano do gallego é estou borrachísimo, non me entra un cubata, pero quero gastar cartos, porque o gallego isto non sabes, pero o gallego vai á festa porque quere gastar cartos. Claro, é ao mellor non me quero un cubata, pero invitar a Eso é, vas a chegar ali, eu non quero máis cubatas, poño un a todos. Pero está en panorama e hai 3.000 personas, e entonces aí o gallego pícase. Eu pregunteiche o que tiñes que facer ou dixenche que lle puxeras un cubata a cada persona. Bueno, pois a poñer cubatas. Correcto. Entonces, que vas a gastar un montón de cartos? Sí. Que vas a ter que poñer a cuota aí a unha sablada? Sí. Non hai nada que facer e non hai por onde escapar. Pois este é o noso consello. Isto é así. É matemática. E ao que non lle guste, Asturias é moi bonita. Vas para Asturias y estás como Dios, tomar sidra y fabada y lo que tú quieras. Ahora, estas son as nosas normas e o que non lle guste, a puto río. Esto é lo que Ponte se acabou. Perfecto. Tocamos a fibra sensible de Telejaita. Sí, a ver, vale. Home, é que si vamos a eso, canta hai que poñer para festa. Xa sabes canta hai que poñer. Estás intentando escaquearte.
Bueno, Empezamos escaqueándonos de pagar a cuota, e acaban non ganando PP as eleccións. coito unha cousa. Este é un indio, así que pasa de cualquier cosa, Canto se pon de cuota na túa comisión de festas? Non sei que paga meu pai. Que eso sí que se pode facer, vivir na casa de teus pais aos 60 para non pagar a cuota, eso é legal. Non che poden botar da casa por eso. No, eso está contemplado na lei, nin che poden decir, oye, ti tamén deberías poñer que traballes e tal, eu xa vou á cantina, xa compro rifas e tal, eso podes facer, eso é legal. O que é ilegal é ter unha casa e non pagar a cuota. Vale, pois nada, que hai moitas máis consultas que temos jardadas, pero xa nos dou a noite, entón, bueno, outro día vamos a seguir repartindo por outros programas para seguir, vos seguirnos mandando todas as consultas que queirades que vos resolvamos. Consultas, anécdotas de borrachera, o que anécdotas queirades. internacionales, anécdotas, lo que queirades, vos O mandad, que queirades, vos mandade, depois xa xestiono eu. Que peneiramos nós. Como nós. Gosta moito como uso o plural majestático este. E nada, vas seguir demandando e durante o resto dos programas seguiremos resolvendo cuestións. E nada, seguídenos nas nosas redes sociais, en YouTube, en iVoox, en Spotify, en Instagram, en TikTok. Dios, cada vez temos máis cousas. Menos cartos. Menos cartos e ganas de vivir. Bueno, e por mí xa estaría. Así que nada. Chau,